de Nadal. Empezamos con unha obra de teatro de alumnos de segundo de primaria que se chama A ledicia dos animais. Pedimos o silencio porque micrófonos non hai e non falan moi alto tampouco, son pequenos. Vale, gracias. Ai, amigo, de aquí para allá cantando e tocando. ¿Qué tenéis aquí llorado, Alquirico? Estamos tristes, non sabemos, quero dar unha festa. Pero iso está ben. Para nós non, quero mesmo ter unha cantada para ser convidado. Ala, pois non xoredes máis aquí de con nós. Xuntos andaremos polo mundo cantando e tocando. Pero non sabemos tocar nada. Pero tes boa voz, non? Ai, iso que cantar nada. Que che pasa, Carlos? Que está tan triste? Tome da casa. Por que? Que vou velho. Pois a mí non me parece velho. Eu me abandonaría. Eu vou fazer agora. Sabes tocar? Sí, un grito cara que se xolda. Por dentro con nós cantar e bailar. Ai, pobre de nós. Ai, que espacio tan grande. Me para povo, en flores canción. Ai, se me muere. Que faremos? Onde pensaremos? Aquí hai tanto barullo. Uns hombres que van no noso bosque. E agora non tenemos a onde ir. O noso fogar, as nosas cousas. E vos que sabemos? Non! Como se está a querer estar os dois quedamos. E vos que sabemos? Non sabemos tocar a bandilleta. E nosotros estudiamos. Ala, pues non choredes máis e vide con nós. Os andaremos por un lugar da terra. Ayudar, tenemos que ir a ninguén. Alto, chico. Que che pasa, pasarillo? Ayudadme, non teño que me queira. Que che pasou? É que caí dolorido e perdido. Que sabes tocar? De tocar o pío, o pío. Ahora pío trompeta. Por frate fai pío. Pío. Oh! Todo o día de aquí para lá. Eu xe de Uruguai, eu estou moi cansada. Eu xa non podo máis. Logo que queredes, veciño? Dormir. Ou ao menos sentar. Ese hueco que se deja. A que vai tanto bonito? Que vai pasar unha camiseta con noso jurado e queren sacar as papéis para facer un par de zapatos. Zapatos? De rato? Sí, así que escapamos da capricha rato. E agora que vamos facer? Sí, mira, cantei a bailar. Isto non é vi! Aburrimento, isto non é vi! Que choca ratingallo! Ai, que deixades de molestámonos! Pero é todo moi aburrido! Aburrido? Sí, o meu dono non me fai gasto. Pobrinho ti. Dúrrate, pero con vos divertíame. Xa, o que querías era comer. Non, a mí só me gustaba correr atrás vosa. Pero ahora se marcha, esto vou facer. Estou a ir con vos. Sí,